Ribeira homenaxeou a Elena Rodríguez, Julia Noia e Ángeles Betanzos pola súa dilatada traxectoria no mar, acompañadas de familiares e veciños. O Museo Municipal de Ribeira abriu as súas portas o sábado para albergar un acto moi emotivo. O Concello homenaxeou as mulleres dun municipio con máis traxectoria no sector do mar. Julia Noia leva máis de 30 anos dedicada aos percebes, os ourizos e ao marisqueo. Elena Rodríguez é mariscadora dende hai 26 anos e Ángeles Betanzos leva tamén unha longa experiencia laboral no mundo do mar, traxectorias que foron recoñecidas no Día da Muller no sector marítimo. Ribeira sabe a mar e a Ribeira é mar. Tamén temos o porto máis importante de Europa, de Baixura da Ribeira, pero tamén é gracias a elas. Non é só gracias aos homes. Elas, as mulleres, son fundamentales para nós no sector do mar, ao día de hoxe. O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, destacou a importancia do Día e da Conmemoración Internacional da Muller no Mar, acto que definiu de moi emotivo por todo o que hai detrás. Sobre todo polo que representa o sector do mar, non só en Galiza, senón tamén en Ribeira. Como ben dicía Fernando, estamos nun dos portos máis importantes de baixura de toda Europa. E iso é grazas tamén ao traballo que fan non só os mariñeiros, senón tamén todo o traballo que fan as mulleres ligadas a este sector. Un sector que en Ribeira, para que vos fagades unha idea, representa o 32% do Produto Interior Bruto. É dicir, máis dun 30% dos ingresos que ten Ribeira están vinculados directamente co sector do mar. Pérez Barral afirmou que con este acto recoñecese toda a traxectoria de Elena Rodríguez, Julia Noia e Ángeles Betanzos. Representa unha homenaxe a todas as mulleres que antes de vos tamén vos precederon e que estiveron desenvolvendo este sector. Un sector fundamental tamén para garantir a sostibilidade do recurso, porque quero lembrar que o marisqueo é unha das actividades artesanais que defenden e preservan os recursos do medio natural e, por tanto, vos tamén estades facendo que a nosa ría, que o noso mar estea tamén coidado para xeracións futuras para que poidan seguir desenvolvendo este sector, non? O traballo que facedes, evidentemente, non é fácil, sabedelo ben. Quen apuntou que dende o goberno local se seguirá traballando man a man coas confrarías para que o sector teña futuro en Ribeira e siga tendo presenza feminina. E, sobre todo, tamén tendo en conta que as mulleres sodes un piar fundamental deste sector. As homenaxeadas compartiron tamén unhas palabras e afondaron nos retos que quedan para recuperar o marisqueo na ría da Arousa. O tema da pesca ahora mesmo non vai como todos entendíamos que iba a ir cando empezamos, porque vai bastante peor, a verdade. Ahora mesmo temos uns retos que son recuperar o marisqueo en esta ría, que non sabemos o que lle pasa, pero nadie parece facerlle caso tampouco. E temos un problemón porque están priorizando grandes factorías, neste caso de papel, que van a intentar meter aí, e penso que as van a meter, eólicos, e outros problemas que van a acabar ca pesca artesanal. Esperemos que non. Pero necesitamos máis de mulleres, de homes e de todos para poder seguir adiante. Como non se mire un pouquiño máis por isto, creo que a nosa generación, se non é a última, é a penúltima no marisqueo a pé, a flote, porque estáse abusando demasiado do mar. As homenaxeadas estiveron arrupadas polos patróns maiores das 3 confrarías ribeirenses, por familiares e por veciños.